Mar incrementa en máis dun 9% os fondos orzamentarios para o vindeiro exercicio. Segundo expuxo a conselleira Rosa Quintana no Parlamento, destinaránse boa parte dos 155 millóns de euros dos que disporán a incrementar a competitividade do sector, con medidas encamiñadas á mellora da transformación e comercialización, á consolidación dos mercados ou aos proxectos de investigación. En cifras absolutas, este departamento disporá de algo máis de 155 millóns de euros para o ano 2018, o que achega unha suba do 7,4% se tomamos o orzamento do 2017 dun modo homoxenizado e harmonizado e dun 9,1% se o comparamos co volumen orzamentario inicial do ano 17. Este orzamento da Consellería do Mar é un claro exemplo desa aposta polo investimento e polo sector, xa que son os capítulos deste fin os que máis medran, incluso máis que os do orzamento xeral, facendo case un 14%, o que leva a transferencias ao sector en uns 4,7% o de investimentos directos. A Consellería aposta tamén pola creación de emprego con subvencións para a compra de embarcacións, o incremento dos fondos destinados á formación e a eliminación da partida para o despezamento de buques. No apartado da produción destaca a aposta polo mexillón, no marco das axudas destinadas á acuicultura, con máis de 18 millóns de euros. A economía azul, como factor de desenvolvemento socioeconómico da contorna pesqueira, experimenta tamén un incremento próximo ao 8%, con máis de 14 millóns de euros para os grupos de acción local do sector pesqueiro. A mellora das infraestruturas portuarias ocupan tamén un lugar destacado nestes orzamentos, cun incremento do 46%, con ambiciosos proxectos para dotar de pantaláns á flota bateeira de Arousa ou o acondicionamento do borde portuario de Porto do Son. Os presupostos presentados pola conselleira manteñen o Servizo de Gardacostas, o Intecmar e o Centro Tecnolóxico do Mar como áreas blindadas, con preto de 14 millóns de euros para a súa actividade.